Empezamos. Bueno, moi ben, pois, bons días a todo o mundo. Gracias pola súa presencia. Comparezo hoxe despois da reunión do Consello da Xunta, presidida polo presidente da Xunta de Galicia, que inicia ahora unha viaxe para ser recibido esta tarde en Madrid pola vicepresidenta terceira e ministra de Transición Ecolóxica, Teresa Rivera, xa a razón de que de conteu dos asuntos que hoxe tratamos e acordamos no Consello que acaba de rematar. O presidente da Xunta, logo do encontro que vai manter coa ministra, dará conta do ali tratado, pero, bueno, como un adianto, tamén estivemos falando no Consello deste tema hoxe, dos asuntos que a Xunta de Galicia pretende abordar e que son de enorme relevancia para a nosa comunidade autónoma, empezando pola Lei de Cambio Climático, que modificou a Lei de Costas e que pode ter creemos que pode ter unha incidencia moi grande en industrias fundamentais, basicamente as establecidas no noso litoral e, polo tanto, debe ser o obxecto dun diálogo para ver os efectos que, xa digo, consideramos que poden ser moi delicados e poden perxudicar as nosas industrias, especialmente do litoral. Falarán tamén, se o pretende a Xunta de Galicia, da circunstancia derivada da inclusión do lobo no listado de especies especialmente protegidas, unha decisión que afecta directamente a miles de gandeiros en Galicia, e non só en Galicia, en outras comunidades autónomas, onde, como saben, comunidades autónomas de todos os signos políticos que se teñen oposto a esta medida teñen manifestado a súa disconformidade, por lo tanto, tamén será un tema que a Xunta de Galicia pretende abordar neste encontro, igual que queremos falar coa vicepresidenta terceira do reparto dos fondos Next Generation, que son fundamentais para a reactivación económica en Galicia tras o COVID, onde Galicia, como saben, ten presentado unha proposta moi completa que incluye moitos proxectos, moitos deles vinculados ao medio ambiente, e, bueno, pues, destacar algún, moitos, pero o que se refire á fábrica de fibras textís. E tamén o presidente da Xunta pretende plantexar a necesidade, compartida tamén por outras moitas comunidades autónomas, e penso que por moitas empresas e pola cidadanía en xeral, de que exista unha transición enerxética que ninguén discute, pero tamén todos estamos de acordo en que ten que ser unha transición enerxética xusta, non abrupta, ten que ser ordenada, ten que ser planificada e que non orixine as crises industriais que poñen en risco numerosos postos de traballo e que creemos que na actualidade é precisamente o que está sucedendo e non debería suceder. Por lo tanto, estes son os temas, xunto a outros, que o presidente da Xunta de Galicia, en definitiva, pretende plantexar na xuntanza esta tarde, xa digo, o presidente da Xunta de Galicia, o seu remate dará conta do resultado do encontro. Entrando no contido do Consello da Xunta de Galicia, aparte deste tema e estas propostas que lles acabo de referir, empezou o Consello, como sempre, abordando a situación da pandemia, o seu minuto resultado, como estaba no día de hoxe. Os datos son os seguintes. A día de hoxe hai 421 casos activos, que son 17 menos que no día de onte. 8 están en unidades de cuidados intensivos, que son un 97% menos do que se chegou a ter no pico da pandemia. Hai 21 outras unidades de hospitalización que non son UCI, son 2 menos que no día de onte, e que son máis dun 98% comparado co día que máis hubo cando se chegou a cima do pico, que foron 1.210 hospitalizados. E 392 persoas contagiadas pola COVID se están recuperando nos seus domicilios sin necesidade de hospitalización. Non se registraron, afortunadamente, falecidos nas últimas horas. Eso non quere decir que non siga no noso recordo. Teñamos moi presentes as 2.648 persoas que faleceron ata o día de hoxe por mor da COVID. Por facerlle algunhas comparacións, para concretar máis as cifras de Galicia, continuamos a ser a comunidade autónoma con menor taxa de incidencia a 7 días, 6,55, a media estatal é 4 veces superior, supera o 23. En taxa a 14 días seguimos tendo tamén a incidencia máis baixa das comunidades autónomas, 14,29, a media do conxunto das comunidades autónomas supera o 43.
A situación hospitalaria, me refería antes ás cifras, tamén é boa. Somos a comunidade autónoma, seguimos a ser coa menor presión nos hospitais. A taxa de ocupación en UCI non chega ao 0,7%, 0,67%. A media do Estado está casi no 5%. E a hospitalización non UCI, hospitalización xeral, 0,30%, en Galicia 1,50% a nivel estatal. Seguimos nunha taxa de positividade en torno a 1%, a media estatal supera o 2,22%. Estamos, en todo caso, e afortunadamente moi por debaixo dese 5% que a Organización Mundial da Saúde, como saben, establece para considerar que unha epidemia está baixo control. Esta boa evolución se completa tamén, e probablemente explique, cunha boa evolución da vacinación. Tamén somos líderes neste aspecto, a comunidade autónoma con máis poboación diana vacinada, cunha dosis ao 94%, e somos tamén a comunidade autónoma a cabeza en poboación totalmente inmunizada. O 93% dos galegos susceptibles de recibir a vacina xa contan coas dúas doses. Por lo tanto, 5 puntos máis que a media do Estado. En conexión con isto e, polo tanto, nesa coherencia de ir dando pasos según evolucione a situación sanitaria e ir dando pasos e levantamento de restriccións e de situacións excepcionais conforme a situación fora mellorando, hoxe o Consello declarou formalmente a finalización da situación de emerxencia sanitaria, que levaba declarada, recordo, dende o 13 de marzo do ano 2020, máis de ano e medio. Por tanto, se acordou este levantamento formal despois de escoitar onte o Comité Clínico na reunión que se mantivo onte a tarde, onde se estableceu, analizados todos os datos como sempre, que xa non era necesario manter esta declaración. Esta situación de emerxencia sanitaria permitiu durante todos estes meses ter os mecanismos necesarios para coordinar, mobilizar, tomar decisións, mando único. Creemos que xa non é necesaria, por lo tanto, por eso se tomou esa decisión, manter esta situación de emerxencia sanitaria. Elo non quere dicir, ni moito menos, que non siga sendo necesario estar moi vixiantes, tomar unha serie de decisións, pero para iso temos as ferramentas axeitadas que nos van permitir, cando sexa necesario, seguir actuando, empezando por esa lei específica para xestionar a pandemia da que Galicia se dotou e que permite, en caso dun empeoramento ou dun novo gromo, tomar decisións coas máximas garantías de eficacia e tamén de seguridade xurídica, e iso Galicia o fixo a través da lei da que nos dotamos. Por lo tanto, este levantamento, ou este acordo de levantar a emerxencia sanitaria que hoxe ratificou o Consello foi, lóxicamente, o acordo máis importante pola súa trascendencia e mesmo polo seu simbolismo que onte tomou o Comité Clínico, pero non foi o único. Xa adiantábamos que se iba a abordar, insisto, dentro desa lógica de ir millorando conforme mellorara a situación sanitaria o levantamento de restriccións, e onte o Comité Clínico acordou incrementar os aforos ata o 100% en todos os establecementos, en todas as actividades que a día de hoxe, en o que depende das decisións da comunidade autónoma, estaban limitadas a unha porcentaxe inferior, nomeadamente no que se refire á hostelería e ocio nocturno, que, como saben, ainda estaba limitada, aínda que estas últimas semanas, despois de moitas reunións cos seus representantes, se foron incrementando os aforos nos locais de hostelería e ocio nocturno. No día de onte se tomou a determinación xa de elevalos ao 100%, é dicir, a mesma capacidade que tiñan antes de que empezara a pandemia. Respecto ao horario, tamén acordamos seguir levantando as restriccións, non para chegar ao mesmo estado no que se estaba antes da pandemia, iso todavía imos chegar, se siguen os datos mirando como todo agora, pero sí que xa se deu un avance importante, de xeito que a hostelería que non é ocio nocturno, para entendernos restaurantes, basicamente restaurantes, bares e cafeterías, terían media hora máis nas fins de semana, é dicir, as noites do venres ao sábado e do sábado ao domingo, o horario de peche sería a 1:30, e o ocio nocturno, os pubs, que agora mesmo saben que todo horario está hasta as 4 da mañán, os pubs terían tamén as fins de semana un horario hasta as 4:30 da mañán, e as discotecas e salas de festas terían durante toda a semana un horario hasta as 5 da mañán, tamén cos seus aforos ao 100%. Por tanto, estes son os acordos que xa lle foron comunicados ao sector, que manifestaron a súa conformidade na esperanza de que podamos seguir millorando en canto horarios, en aforos estamos en o 100%, e que rexirán durante as próximas semanas. Por lo tanto,
o subcomité clínico, onte o comité clínico acordouse a non ter esas reunións periódicas que estaba tendo, pero sigue o subcomité clínico para seguir avaliando as situacións e, polo tanto, se seguimos mellorando, poder seguir avanzando todavía neste aspecto dos horarios que hoxe deu un paso hacia diante, creo que moi importante. Mantemos, por certo, no ocio nocturno a necesidade de seguir tendo e acreditando o certificado de vacinación para acceder aos locais de ocio nocturno, de acordo co sector, ademais, e ademais coa facilidade que reclamaba o sector e que onde hoxe é posible de ter un lector na aplicación PasCovid, un lector de códigos para que todo o sistema de acceso poda ser rápido e con máxima fiabilidade. E, ademais, ese lector vai permitir un rastreso para evitar tamén pois aos inconvenientes que se podían estar producindo agora. Como saben, era necesario identificarse con unha serie de datos para poder acceder, a parte do certificado de vacinación, poder acceder aos locais de ocio nocturno. Eso xa non será necesario a partir de agora e simplemente co lector de códigos todos eses datos dun xeito moito máis sinxelo se poderán ter e iso facilitará tamén o acceso a eses locais mantendo a seguridade. Por lo tanto, todo isto son evidencias que nos levan cada vez máis a normalidade de antes, ou, cando menos, son a nova normalidade. Por darlles un exemplo máis, tamén se acordou o levantamento das medidas excepcionais que aínda se mantiñan en vigor nas residencias sociosanitarias. Por tanto, unha vez declarado o fin da emerxencia sanitaria, todos os residentes poderán saír como facían antes de que empezara a pandemia. Os seus familiares tamén poderán visitarlos sempre que queiran, con as precaucións que eu creo que siguen sendo entendibles. Por exemplo, pedir cita previa para garantir que a chegada dos familiares que queiran visitar as persoas que estén nestas residencias é unha chegada ata certo punto ordenada e, por suposto, se seguirá tamén cos cribados periódicos dos profesionais que traballan nos centros sociosanitarios. Isto engadido a que hai unha serie de medidas que se van a manter todavía, igual que en todo o territorio nacional a nivel xeral, por exemplo, manter as máscaras en espacios pechados, a necesidade de manter a distancia segura de 1,5 metros, en fin, todas estas son medidas que se manterán con carácter xeral, pero aquelas que eran máis restrictivas, as que teñen que ver co aforo e o avance nos horarios, se acordaron as melloras que lles acabo de referir. Por lo tanto, hai que seguir mantendo a prudencia. Os bons datos de Galicia, liderar todos os rankings en positivo non é froito da casualidade, é froito de ir facendo as cousas e de seguir facéndoas con sentidiño. Por lo tanto, así queremos seguir, ademais, intentando ter o consenso, como creo que temos, os profesionais máis directamente afectados. Les decía, non está previsto que se manteña a periodicidade semanal do comité clínico, pero sigue en funcionamento o subcomité clínico para ir avaliando a situación, levantando as poucas restriccións que poideran quedar, do que lles acabo de relatar, e, por suposto, se fora necesario, volver a tomar medidas se as cousas, agardemos que non, volveran a empeorar respecto da situación sanitaria. Precisamente, nesta liña e dentro desta idea de non baixar a guardia é o seguinte acordo que tomou o seu Consello da Xunta, que tamén lles paso a relatar, que teñen que ver con seguir adquirindo material para loitar contra a COVID, para estar preparados para calquera posible rebrote ou para calquera empeoramento das cifras, das boas cifras, das magníficas cifras sanitarias que a día de hoxe temos. Por lo tanto, o seu Consello da Xunta de Galicia autorizou pola sistema de tramitación de emerxencia 4 expedientes por 5,2 millóns de euros para adquirir material para combater a COVID-19, dirixido a dúas áreas sanitarias, a de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, e a área de Santiago e Barbanza. Na de Ourense, Verín e o Barco son 2,1 millóns de euros para adquirir test rápidos de detención da COVID, medios de transporte de mostras, desinfectantes, luvas, sensores de pulsiometría, en definitiva, unha relación de material relacionado coa loita contra o COVID. E na área sanitaria de Santiago e Barbanza, 3 millóns de euros para a adquisición de material de laboratorio, produtos farmacéuticos, limpeza e aseo, entre outros. Tamén todo isto dentro do protocolo de actuación que se acordou para facer fronte á COVID e dentro desa chamada de atención que a pandemia non está a día de hoxe erradicada totalmente. Por lo tanto, temos que facer provisión dos medios necesarios para estar preparados para un posible rebrote, que vaya que non se produzca, pero a nosa obrigación dentro deste protocolo é estar preparados por si fora necesario. Isto respecto á situación, os acordos que teñen que ver coa situación sanitaria e especialmente
coa derivada da pandemia. Pasando a outros asuntos, paso agora a medio rural, darlles conta dun informe que veu o Consello que ten que ver coa posta en valor do territorio para fins productivos. Saben que hai uns meses aprobamos a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia que tiña dous obxectivos fundamentais. Por unha banda, é moi importante mobilizar parcelas que están abandonadas ou, cando menos, infrautilizadas, e tamén, unha vez que están localizadas, poñelas a disposición das explotacións, empresas, que hai moitas en Galicia, que necesitan máis superficie para desenvolver a súa actividade, teñen que seguir medrando e necesitan terreos, por lo tanto, a Xunta de Galicia que pretende buscarlos ali onde nos estén utilizando ou se lles poda sacar máis utilidade da que ten actualmente. Para este fin se creou o abeiro desta lei a figura dos polígonos agroforestais de iniciativa pública e, polo tanto, unha vez que dispoñamos destes instrumentos, o que era necesario era coñecer canta era a demanda real de terra por parte destas empresas particulares que tiñan necesidades de máis terra para producir máis e saber onde se localizaba tanto esta demanda como as terras disponibles. Como resolvimos esta cuestión? Pois coas manifestacións de interese que se convocaron no mes de marzo e que naquel momento eran necesarias porque se trataba de identificar proxectos aspirantes aos fondos de reconstrucción europeos, os fondos Next Generation. Bueno, pois, o abeiro deste instrumento, desa convocatoria, a Xunta de Galicia recibiu máis de 1.500 solicitudes de pequenas e medianas empresas e produtores agrarios que pedían terras para seguir medrando. E desas 1.500, ao redor de 1.000 decían, ademais, exactamente onde querían esa terra, onde a necesitaban, mesmo coa xeolocalización. Por lo tanto, se sabía exactamente que parcela estaban reclamando. Ao final, estas 1.000 solicitudes supuseron casi 21.300 hectáreas de solicitude de terra. A estas hai que engadir, ademais, 10.000 hectáreas que solicitaban as 5 denominacións de orixen do viño para novas plantacións. Por lo tanto, serían 21.000 máis 10.000 hectáreas máis. Por lo tanto, que fixemos unha vez que coñecimos estas demandas e onde se producían, ademais? Pois se acometeu un estudio para demandar, para saber que superficies de concentración parcelaria, é dicir, de parcelas que xa foran ao obxecto de unha concentración parcelaria, podían ser susceptibles de entregárselle a estes demandantes e, por lo tanto, ali se farían os correspondentes polígonos. Bueno, pois, concluímos que en Galicia existen 700 zonas, 707 concretamente, zonas onde houve concentración parcelaria en 88 concellos e que teñen terreos abandonados ou infrautilizados. Ao final son 24.000 hectáreas. Por lo tanto, non quedaba máis que cruzar as demandas que había, as manifestacións de interés, con estas zonas onde había unha concentración parcelaria e a terra non se estaba utilizando. Como conclusión, se detectou que en 71 concellos se podían adxudicar terreos porque en ese 71 concellos había concentracións parcelarias con terreos infrautilizados que foran pedidos a través destas manifestacións de interese. Por lo tanto, 5.000 hectáreas con boa capacidade productiva que non se estaban utilizando pasaron a incluírse nestes polígonos e poden ser utilizadas directamente por xente que as necesitaba, quería exactamente esas terras e ata agora non podía acceder. Por lo tanto, creemos que isto é un instrumento. Ao final, se trata de mobilizar terras, de non ter terreos productivos sin producir cando realmente hai demanda. E se está vendo que este cruce de datos e este traballo a través da habilitación que fixo a lei, está sendo moi efectivo e xa hai 5.000 hectáreas postas a disposición de xente que quería exactamente ese terreno e non o pode utilizar a toda agora. Isto foi un informe levado pola Consellería de Medio Rural. Cambiando de Consellería, a Consellería de Medio Ambiente trouxe un acordo moi importante que ten que ver con todo o que ten que ver coa sustentabilidade e coa xestión de residuos cara ao futuro, que ademais ven moi condicionada por todas as directivas europeas que impoñen prazos e impoñen actuacións que hai que facer neses prazos que se marcan. Por tanto, o que fixemos foi analizar os avances da Estrategia Galega de Biorresiduos e Residuos Municipais, vai do 2021 este ano ata 2023, que implica incentivos que vai aportar a Xunta de Galicia por valor de 60 millóns de euros. Por tanto, o que veo o Consello da Xunta é unha folla de ruta que implica 8 liñas de incentivos, dirixidos a 3 eixos fundamentais dentro desta estrategia de xestión de residuos. Primeiro, como imos xestionar a materia orgánica do contenedor marrón, o que se coñecen como biorresiduos.
Segundo, como imos xestionar os refugallos domésticos especiais, aceites usados, electrónica, residuos textís e, por último, como podemos seguir avanzando na implantación e na xestión dos puntos verdes, o que se coñecen comúnmente como puntos limpios. Digo que o obxectivo é ni máis ni menos que dar un impulso definitivo, e ademais que ven obrigado, aparte de que un deber das administracións e mesmo dos cidadáns, se o permiten, ven obrigado por unha serie de directivas europeas que poñen uns prazos moi claros e, polo tanto, é necesario ter implantada a recollida separada dos distintos residuos que se producen día a día, tanto nas industrias como nos domicilios. Por analizar un pouco máis eses tres eixos, o que ten que ver cos biorresiduos. Bueno, eu creo que cada vez estamos, os galegos e as galegas, máis familiarizados coa recollida separada dos residuos no fogar. O quinto contedor de cor marrón, todavía temos 2 anos máis, todavía, ou só 2 anos por diante, para que esta separación este totalmente institucionalizada e a cumpramos, porque son os prazos que temos da Unión Europea. 1 de xaneiro de 2024 entra en vigor esta normativa da Unión Europea e este residuo, o biorresiduo, ten que entrar na economía circular e, polo tanto, ter unha nova vida a través da súa transformación en compost, dun fertilizante natural. Queda un traballo moi grande por facer o todo agora e, polo tanto, os concellos teñen que decidir cal é o modelo que elixen para chegar a esta meta no 2024. Si esta separación se faga botando ese biorresiduo nun contedor marrón, se opta pola compostaxe comunitaria, como xa teñen optado algúns concellos, ou se opta porque cada persoa faga compostaxe individual. Se saca o modelo que se elixa, dependerá moito do tamaño da poboación, dos concellos, da súa capacidade de xestión. En todos os casos vai haber incentivos, 13,4 millóns de euros para chegar a ese objetivo de 2024 de ter instaurado un sistema que permita a compostaxe deses biorresiduos. Xa temos moito camiño adiantado durante todo este tempo, como a Xunta de Galicia sabía cal era esa data límite, por lo tanto xa van investidos casi 40 millóns de euros neste objetivo. Hai unha rede de infraestructuras de plantas para xestionar estes biorresiduos, 5 concretamente, en Cerceda, en Cervo, en Verín, en Cerceda, Cervo, Verín, Vilanova de Arousa e, ademais, 13 plantas de transferencia das que había antes se adaptaron tamén para poder xestionar estes bioresiduos. Ao final, o que se trata é que os concellos, ou por lo menos a gran maioría, teñan unha instalación de bioresiduos a menos de 50 km de distancia de onde fan esa recollida. O segundo eixo que lles decía, o primeiro son os bioresiduos e o do tratamento dos residuos especiais. Decía antes, aceites, téxtiles, residuos moi voluminosos, muebles, outro tipo de residuos deste tipo, electrónica, bueno, todo isto hai que xestionalo dun xeito tamén separado e este incentivo, dentro desa liña de 60 millóns, chega aos 2,2 millóns de euros para facilitar a recollida separada de aceites domésticos, para seguir facilitando e incentivando a separación e a recollida separada de residuos textiles e para establecer tamén puntos verdes móviles especiais para este tipo de residuos. E o último eixo sería, este ten 2,2 millóns de euros, como les decía. O último eixo fundamental tamén, e aquí creo que sí que temos avanzado moitísimo nestes últimos anos, é seguir ampliando a rede galega de puntos verdes, o que coñecemos como puntos limpos. Actualmente hai 150, hai anos non había prácticamente ningún, e o objetivo é que todos os galegos, vivamos onde vivamos, teñamos un punto limpo, un punto verde a menos de 10 minutos do noso lugar de residencia. Aquí siga habendo incentivos que se engaden os que xa houve estes anos, os que se van destinar ahora son 3,5 millóns de euros para apoiar a 79 concellos que a día de hoxe siguen sin un punto limpo, un punto verde, teñen que levar outros concellos para conseguir que nese termo municipal haxa un punto limpo tamén. Por lo tanto, seguimos axudando os concellos, seguimos sendo conscientes de que o obxectivo é ambicioso, necesario, imprescindible, obrigado tamén por esos prazos que marca a Unión Europea e para iso se establecen estes incentivos de 60 millóns de euros que se engaden aos que xa estaban de épocas anteriores. A Vicepresidencia Segunda tamén propuso e o Consello aprobou un acordo coa Fundación Semana Verde para seguir apoiando todo o que ten que ver co desenvolvemento e a promoción enerxética e das industrias enerxéticas en Galicia. Por lo tanto, se destinan 80.000 euros para a celebración da terceira edición da Feira de Enerxía de Galicia, que vai ter lugar, como as anteriores, no recinto da Semana Verde de Silleda.
Se vai centrar esta feira nas enerxías renovables, eólica, solar, xeotérmica, hidráulica, gases renovables, todo o que ten que ver coa pusante industria de enerxías renovables que existe en Galicia, e tamén todo o que ten que ver co almacenamento e o autoconsumo, cun obxectivo dobre. Primeiro, posicionar esta feira de enerxía como un gran evento no sector, xa está sendo e queremos que o sexa a nivel estatal, e tamén promover un maior coñecemento dende o ámbito escolar ata o ámbito empresarial do sector enerxético de Galicia, xa digo, do pulsante sector enerxético, sobre todo o que ten que ver con enerxías renovables. E, polo tanto, queremos seguir apoiando todo este sector, todas estas tecnoloxías, e esta é a razón de asinar este convenio para esta terceira edición, máximo en un momento no que todo o que ten que ver coa o precio da luz, o precio das enerxías, obxecto non podía ser menos dunha enorme sensibilidade social dado os récords diarios e o avance imparable do precio de enerxía e os prexuizos que está causando. A Xunta de Galicia, na medida das súas posibilidades, está tomando e vai seguir tomando distintas medidas. Hoxe mesmo se abriu o prazo para solicitar as axudas para autoconsumo e almacenamento, 20 millóns de euros para promover un aforro na factura das empresas de 7 millóns. Tamén está en vigor o bono social eléctrico, que ampliamos recentemente ata os 2,1 millóns de euros. Queremos chegar neste 2021 a casi 5.000 hogares, 5.000 familias. Por suposto, seguimos mantendo a campaña e servicios de asesoramento aos cidadáns sobre a nova tarifa eléctrica do Goberno e as posibilidades de aforrar casi a imperiosa necesidade ante os precios que está acadando a enerxía día a día. A Vicepresidencia Primeira propuso e o Consello acordou a aprobación dun decreto que sustituía anterior e que ten que ver coa formación dos socorristas en Galicia. Saben vostedes que no ano 2012 había un decreto que regulaba a formación e os requisitos para ser socorrista en Galicia. Foi obxecto dunha serie de pequenas modificacións e unhas prórrogas das súas vixencias iniciais, e o que facemos agora é darlle unha volta importante a este decreto, logo de detectar as diferentes inquedanzas e as necesidades, despois de anos de aplicación, o que se nos foi transmitindo. Cales son as principales novidades? Primeiro, aumentar os cursos de formación que poden dar lugar á habilitación para ser socorrista a través de inscripción no rexistro establecido a este efecto, rexistro profesional, por tanto, máis cursos que dan máis posibilidades de ter a capacitación para entrar neste rexistro. Se crea unha nova figura, que é a figura do auxiliar de información en primeiros auxilios, que o que vai permitir é que moitas das tarefas que agora mesmo ten que facer un socorrista máis alado que a propia vixiancia e salvamento se necesario das persoas, todas esas tarefas poidan ser desenvolvidas por esta nova figura e, polo tanto, os socorristas se poidan centrar única e exclusivamente no que é a tarefa de atención ás persoas en situación de risco. E tamén aumentamos o número, aparte de aumentar os cursos de formación que se poden facer, o número de centros que os poden impartir, pois con esa intención de facilitar que todas as persoas que o desexen teñan as máximas posibilidades de poder facer ese curso e poderse inscribir en ese rexistro. E ofrecemos, isto é unha novidade importante tamén, igual que fixemos no seu momento respecto da Policía Local, ofrecemos aos concellos a posibilidade de que centralicen a selección deste persoal, destes socorristas, na Academia Galega de Seguridade Pública. Igual que agora mesmo hai moitos concellos, a maioría xa, que lle encargan a Xunta de Galicia que seleccione os seus futuros policías locais, pois esta mesma posibilidade, conscientes de que se non é un proceso moi costoso para moitos concellos, e ademais isto vai permitir unha planificación no tempo que nos permita chegar en plazo, sobre todo a temporada estival, imos ofrecer aos concellos a posibilidade de que esta selección e formación se faga na Academia Galega de Seguridade Pública. Sin ninguna dúbida, isto, ademais, vai contribuir á homoxeneización e á garantía dun nivel alto, igual que estamos facendo coas policías locais, da calidade da selección e da formación deste persoal que desenvolve tarefas tan fundamentais como moitas veces salvar ou non poder salvar unha vida humana. Xa rematando, dous acordos máis que teñen que ver con infraestructuras. A Consellería de Infraestructuras aprobou o Consello da Xunta a expropiación para facer unha senda no Concello de Cambre, na Estrada Autonómica AC 214, investimento de casi 600.000 euros, 585.000, unha senda de 1,3 km, unha senda mixta, será peonil e ciclista, e a previsión, despois do acordo de hoxe, licitar as obras a finais deste ano e comezalas no ano 2022. Vai servir para conectar a capitalidade de Cambre cos itinerarios que xa existen a día de hoxe
ao longo do río Mero, e que tamén executou nese día a Xunta de Galicia. Vai complementar, ademais, a unha senda de 720 metros nos núcleos de Telva, Xira e A Pena, que comparta un orzamento aprobado tamén de 835.000 euros. E o último acordo tamén da Consellería de Infraestructuras ten que ver coa transferencia dunha estrada no Concello de Pazos de Borbén, un decreto tamén, un treito antigo da vía provincial EP 2908, no núcleo de Mogos, en Pazos de Borbén, o Concello solicitou a transferencia deste treito, que non forma parte, iso é o que permite a transferencia do itinerario principal da estrada entre Pazos de Borbén e Soutomaior, e, polo tanto, despois de todo o proceso, resolvemos finalmente esta solicitude e se produce esta transferencia destes 100 metros de estrada a favor do Concello de Pazos de Borbén. Estes son os acordos que hoxe debatimos e aprobamos no Consello da Xunta de Galicia, xa digo, centrado basicamente na análise da situación sanitaria, o levantamento de emerxencia sanitaria e as consecuencias en canto ao levantamento de moitas restriccións e mellora en aforos e en horarios que teñen que ver co noso día a día, co funcionamento da hostelería e que durante tantos meses estiveron tan restringidos e afectaron a un sector tan duramente como pudimos estar vendo durante todo este tempo. Por tanto, estes son os acordos fundamentais e quedo, como sempre, a súa disposición para calquera cuestión que teña a ben preguntar. Boas, vicepresidente. Non sei se abordaron tamén cuestións a marxe da hostelería sobre centros educativos, o uso de mascarilla nos patios, por exemplo, que Madrid anunciou esta mañá que xa se pode retirar a partir do luns a mascarilla, ou actividades deportivas nas que poden acudir os pais, que tiñan certas restriccións. Non sei se nese ámbito hai alguna novidade. Sí, isto tamén ten que ver moito, decía, coas nosas propias competencias e capacidades como a economía autónoma. Digo, empezando polos centros deportivos, por exemplo, hai unha restricción que se sigue mantendo respecto de aforos que en recintos deportivos pechados sigue o 80%, pero porque isto é unha directiva, un acordo tomado a nivel estatal. No que se refire aos aforos da Xunta de Galicia están prácticamente todos ao 100%. Por exemplo, perdón que me estendo un pouco na pregunta, que non o dixen no inicio, eu aí respondo a primeira parte. Por exemplo, nos albergues tamén, a partir de, non esta semana, pero a partir do sábado que ven, que estaban ao 75%, tamén pasarán ao 100%, con isto oímos pedir, porque todo isto, lóxicamente, hai que solicitar a autorización ao Tribunal Superior de Xustiza, o que ten que ver coa utilización de certificados de vacinación para poder acceder. O que hoxe acordou o Consello da Xunta de Galicia lle trasladaremos ao Tribunal Superior de Xustiza para ver se dá a súa autorización, que esperemos que sí, pero queda condicionado a eso, o de agora, e o dos albergues, que dentro de o rematar este mes pasarán tamén ao 100%, esa é a nosa intención, exhibindo o certificado de vacinación. E, por lo tanto, todo o que ten que ver coas nosas capacidades se vai elevar ao 100%. Outra cousa son xa cando depende de algunha ordenanza municipal, algunha directriz a nivel estatal, pero que ten que ver coa Xunta de Galicia está na liña que lle acabo de decir. E respecto á pregunta concreta no ámbito escolar, certo, acabamos de coñecer hoxe por noticias de prensa durante o Consello a intención da Comunidade Autónoma de Madrid. Estivemos falando no Concello, no Consello, e o que se acordou é ver se é viable xurídicamente esta posibilidade e se o fora se plantexaría diante neste caso, o comité clínico, que é o que queda en funcionamento para avaliar todas estas circunstancias. Por lo tanto, primeiro imos ver se é viable xurídicamente, se o fora se plantexaría no comité clínico respecto ao que toca nos centros educativos galegos. Mi pregunta era si la ampliación de horarios y de aforos en la hostelería irá en función también de los niveles de seguridad de los establecimientos, si hay una distinción entre unos y otros. No, vamos a ver, isto foi, ademais, o falamos onte, como saben, tivemos reunións tanto co sector da hostelería como o sector específico do ocio nocturno, e o que acordamos foi, a toda agora había unha distinción entre 50, estaba máis, 90% e 75% no último acordo que se tomou. Se vai seguir mantendo estes distintivos, porque os locais, non respecto dos aforos, serán todos do 100%,
pero se seguirán mantendo esos distintivos porque é un mecanismo, pensamos que moi útil, estaba de acordo o sector, para información dos propios clientes, das persoas que acceden a esos locais de hostelería, que saben que hai unha serie de requisitos que nos locais que teñan o máximo compromiso, as dúas cunchiñas para entendernos, pois hai unha serie de parámetros de seguridade que se van seguir observando e que non terán aqueles que só teñan a cunchiña. Iso non quere dicir que xa non sexan, dende o punto de vista de poder ter un aforo do 100%, en todos os casos absolutamente seguros, pero hai unhas normas de seguridade a maiores, seguridade que os de dúas cunchiñas van a seguir observando. Polo tanto, o propio sector estuvo de acordo en que se mantiveran eses distintivos. Xa non vai ser obligatorio nin condicionante para ter o aforo do 100%, pero un nivel de información que eu, falo do punto de vista persoal, pero creo que coincidiría con moita xente. Agradezo saber, cando chego a un local, se hai unha serie de medidas adicionais, as coñecidas, que se están adoptando ou non. Sí, unha cuestión técnica que me pareceu entender con claridade, pero por si acaso para precisar, entendo que estes cambios, tanto o levantamento da emerxencia sanitaria como a recuperación do 100% dos aforos e demais, que se vai aplicar a partir do sábado, como estaba anunciado, xa desas 00, das 24 horas do sábado, perdón, das 00, eso por unha banda, e despois quería preguntarle, en relación á consulta que lle facía o compañeiro das mascarillas nos patios dos colexios e demais, din que van preguntar se é viable xurídicamente, pero quería saber se a priori, se fose viable xurídicamente, se o goberno galego sería, digamos, partidario de retirar estas mascarillas nos máis pequenos, nos centros escolares, e despois, sobre outra cuestión, sobre ENCE, e o delegado do Goberno instounos xa directamente á Xunta a buscar un terreo, a propoñer un terreo para a reubicación. Non sei que opinión lles merece. En terceiro lugar, quería saber se hai algún cambio que lle conste a vostede, ou se o falaron no Consello da Xunta, en relación á reunión de presidentes prevista para o 2 de novembro. Moitas grazas. Sí, vamos a ver, son 4. A primeira, hoxe tomamos este acordo do que lle din conta. O que fixemos, o decía antes, porque máis non o dixen na primeira intervención, inmediatamente traslade ao Tribunal Superior de Xustiza porque se sigue, por exemplo, respecto ao ocio nocturno, se vai seguir exixindo certificado de vacinación e, por lo tanto, eso ten que ser obxecto de examen por o Tribunal Superior de Xustiza. Se obtemos o seu visto e prace, entrarían en vigor como están entrando sempre na noite do venres para o sábado. Estamos á espera deso. En canto se tomou acordo, rapidamente se redactou o decreto e se lle fixo a proposta do Tribunal Superior de Xustiza. Se obtivéramos a contestación, entraría en vigor, senón estamos a expensas diso. Pero si a idea é, se é posible, que entren en vigor a partir dos xoves, a partir da noite de mañán para o sábado. Esta é a primeira. A segunda, ten dúas partes, como decía. A primeira é ver se hai viabilidade xurídica, o veremos a través do Servicio Xurídico da Xunta de Galicia, e se nos dixera que sí, se nos dixera que non, lóxicamente, aí se quedaría o asunto. Se nos dixera que sí, entón se lle plantearía o subcomité clínico. Se o ve viable sanitariamente, pois entón se implantaría. Por lo tanto, si hai esas dúas viabilidades, primeiro xurídica e logo sanitaria, esa medida sería implantada en Galicia. Respecto á terceira pregunta, sí, acabo de ver un teletipo onde decía isto do delegado do Goberno. Bueno, eu pediría ao delegado do Goberno que se informe un pouco. O secretario de Estado de Medio Ambiente, que, según tiñamos entendido, espero que siga sendo así, era o encargado por o Goberno Central de falar no seu nome respecto a todo o que ten que ver con ENCE, así acudiu nesa condición o pasado venres a Pontevedra e dixo que o Goberno Central se encargaría, iba a encargar un estudio, dixo ali mesmo, para buscar posibles emplazamentos. Por lo tanto, esa foi unha responsabilidade que nos parece moi aceitado, porque foi o Goberno Central co seu allanamiento, a parte do recurso posto, entre outros, polo Concello de Pontevedra, quen provocou a situación na que estamos, quen tería que ter a responsabilidade e así asumiron o venres pasado de buscar posibles emplazamentos. Por lo tanto, eu lle pediría ao delegado do Goberno ou que fale un pouco máis cos seus propios compañeros de Goberno ou que se está desautorizando o secretario de Estado, que estaría ben que aclarase, xa non a nós, senón, sobre todo, os miles de traballadores que dependen de ENCE, que supoño que estas tomaduras de pelo lles fan bastante pouca gracia. Respecto á última pregunta, non hai novidades. Cando haya novidades respecto á data, por suposto, serán comunicadas. Eu simplemente recordar, xa houve outras, eu participei, ademais, xa houve outras reunións de presidentes para falar, entre outras aspectos do financiamento autonómico, de diversas cores políticas, se celebraron con toda a normalidade, e creo que con acordos que foron moi útiles, polo menos para establecer posturas, saber onde estamos cada un e intentar
unir sensibilidades nun tema que nos importa moitísimo a todos. Aquí o que se trata esta reunión son para intentar chegar a acordos que sexan útiles. Por lo tanto, estamos na absoluta normalidade e eu agardo que, cando haxa unha certeza nunha data, se destas trasladar a día de hoxe, non hai. Vicepresidente, como valora a Xunta de Galicia o apoio do Goberno central, nomeadamente do presidente Sánchez, ao proceso de fusión que van iniciar dous concellos de Extremadura, apoiando que se celebre o referendo xa antes de que remate este ano e anticipando axudas para o proceso posterior de unidade? Pois mire, estamos encantados de que o Goberno central e especialmente o presidente Sánchez, que se veía no día de onte, se mostrou moi entusiasmado por esta iniciativa. Estamos encantados de que este de acordo, igual que a Xunta de Galicia, en que vale a pena promover cando menos as fusións, que vou dicir un proceso voluntario, pero os concellos que desesen facelo, a obligación das administracións, dende logo a Xunta de Galicia, parece ser agora o Goberno central, é apoialos e mesmo incentivalas, nun proceso, insisto, absolutamente voluntario a día de hoxe. Home, eu lle pediría ao Goberno central que se informe un pouco máis, como todo o mundo sabe. Non é a primeira fusión. En Galicia xa levamos dúas, a de Oza Cesuras e a de Cerdedo-Cotobade, por lo tanto, o que vai facer esta fusión é confirmar que este é un camiño que vale a pena explorar. E tamén, o que lle diría o presidente Sánchez, instar ao Partido Socialista que tamén nesto se poñan de acordo. O Partido Socialista, aquí en Galicia, recurriu aos decretos de fusión, tanto o primeiro como o segundo, participou en varias manifestacións que se opoñían a estas fusións, nas dúas que se produciron, e mesmo hai pouco nos volveu a solicitar que se suprimira o Fondo de Fomento das Fusións que está establecido dentro do Fondo de Cooperación Local, o cal estaría moi ben que o presidente Sánchez soupera o que opinan no Partido Socialista, ou polo menos unha parte, xa non se sabe moi ben, cando un fala do Partido Socialista en Galicia de que parte está falando, pero aquí hai socialistas que opinan totalmente o contrario do que ele apoia como unha medida casi estrela en a que nós estamos absolutamente de acordo, pese a recordar, insisto, que as primeiras foron en Galicia. Esta non é a primeira que se vai producir. Sí, volvendo ao tema das mascarillas nos cativos, nas actividades deportivas vai haber algún cambio ou tamén se vai consultar aos servicios xurídicos si se poderían retirar? Mire, eso xa é un detalle que prefiero darlle, porque non se abordou, o que abordamos foi nomeadamente no Consello todo o que ten que ver co ocio nocturno, co hostelería, e, polo tanto, ese matiz concreto, porque, ademais, isto está moi imbricado con directrices a nivel nacional que hai que seguir, no deportivo especificamente, que hai que seguir observando. Dende logo, todo o que sexa a nivel nacional, Galicia vai seguir mantendo sin salirse de aí. Por tanto, aquí, como hai un tema que se imbrica moito no deportivo, con directrices estándares a nivel nacional, prefiero usar para esa resposta consultar a Secretaría Xeral de Deportes, sobre todo, que aquí ten esa normativa máis na cabeza, porque no Consello especificamente deso se non se falou. Alguna pregunta máis? Moi ben, moitas gracias. Bueno, por un lado quería que nos confirmase ese viaje preinaugural que va a haber del AVE el próximo lunes, y luego por otro es respecto a la nueva variante Delta Plus que está alarmando y está siendo bastante infecciosa en Gran Bretaña, a ver si los servicios sanitarios contemplan esta nueva llegada y cómo podríamos prevenirla. Pues respecto a la primera pregunta, yo, por lo menos, yo personalmente no tengo constancia de ese viaje inaugural, quiere decir que no se haya trasladado, yo no tengo constancia, por lo tanto no puedo confirmarlo. Y lo segundo, por supuesto, que nos preocupa muchísimo, ¿no? La razón es que el levantamiento de las restricciones, siendo importante, no es total, por lo tanto seguimos teniendo no un horario igual al que había antes de la pandemia, y esto, lógicamente, responde a una medida de prevención y hacer progresivamente las cosas, con el sentido del que hablamos siempre. Y después me remito al acuerdo de la Consejería de Sanidad, que también le relaté. Estamos adquiriendo material por si hubiera algún rebrote, por lo tanto, es algo que, lógicamente, nos tiene que, no sé si la palabra preocupar, desde luego no dejarnos indiferentes y, desde luego, sí ocupar. Por eso hacemos estas adquisiciones de material y estaremos muy vigilantes. La pandemia, desde luego, no ha terminado, por lo menos en Galicia. Muy bien. ¿Algo más? Muchas gracias.